Pois o mundo estáche revolto. Está, ó. Eu, por exemplo, a ti admírote porque és diferente. A xente hoxe busca a diferenza no coche, no seu teléfono, na súa roupa, no seu calzado. Pero sabes o que pasa? Que cando se atopan cunha persoa diferente ou ca diferenza humana, aí empeza o problema. E non che é fácil, Non che é fácil porque hoxe en día moitas veces eu creo que a sociedade debería ser un pouquiño máis empática. Que faz, Rubén? Ei, Elena, pois agardándote, falando aquí cun zoco. Home, que fale eu cos zocos para ti. Aí tamén tes razón. Pois veña, cálzate rápido que creo que vai chover, Sí, temos que ir indo. imos ao camiño. Vamos alá. Pero ia che dicir unha cousa, Elena. A ver, ti falar, non sei se chegarías a falar con eles. Ahora, reinventar, pensar, soñar e ter pesadillas. Sí, de todo cos zocos, xa che digo. Falar tamén, tamén che falo moitas veces con eles. E soñar moito. E que seríamos sin soñar, Elena? Nada, non seríamos nada. Imos. Nos tempos de antes o máis difícil era conseguir o coiro. Por exemplo, meu avó, no tempo da guerra, tiñan todo o coiro intervido, todo po exército. Entón, el tiña que ir de noite, na besta, a escondidas, ir a Talalín, buscar a ver se conseguía un par de coiros para poder facelos. Entonces, cando a madeira se gastaba, a parte de abaixo, pois aproveitábase ese mesmo coiro, todo íbase remendando, se rachaba, ou eso, metíanse uns retrincos, e poñíanse unhas madeiras novas. Entonces eso chegábase a facer hasta que o coiro non daba máis, non? Despois xa quedaba duro, como se fose cartón, pero ao mellor facíase 5 e 6 veces, non? Claro, cando antes as familias tamén, pois había moitos rapaces, moitos fillos, entonces uns iban aproveitando os zocos de outros. E iso facía que ás veces, pois ao mellor levabas uns zocos moi grandes, outras veces moi pequenos, había que adaptarse pois ao que había, non? Bueno, eran tempos moi difíciles, non? Eu, bueno, por sorte a mí non me tocou vivir esa etapa, non? Pero bueno, eu todo o que me contaba, pois miña tía Agripina e meu pai, non? Meu avó, por exemplo, faleceu no ano 68, eu nací no 75, non o coñecí, pero a verdade é que, claro, pasou pois moita miseria. Eles sempre decían que fame non pasaron, pero gana das cousas moito. Que gran frase. Fame non, pero ganas sí. Claro, era un pouco tamén o que lle pasou aos zocos, porque a xente porque quedou tan farta deles, e igual que co pan de millo, co pan de broa, non? Porque era o que había e non había outra cousa para usar, non? Ou para comer. Era unha sorte, por lo menos ter algo, non? Co que abrigar os pés e algo que levar á boca, pero a día de hoxe xa nos fan comer a comida que máis nos guste. Durante, xa non digo un ano, ou 15 días, aborrecémola. Pero que ademais, Elena, eu cando estou cos meus sobriños ou sobriñas, dícenme, temos fame. E digo, non tendes fame, tedes apetito. Claro. É dicir, pero que hoxe o vocabulario que utilizamos nas cousas é moi importante. Eu quería preguntarche, está claro que o teu camiño que tes andado, eu vexo moito amor. Moito amor en todo o que faz, nos diseños, nas redes, nos zocos, na materia prima que utilizas. Donde sale ese amor, Elena? En que momento foise cocendo a fogo lento? Apareceu en algún momento? Onde? Pois eu penso que transmito o que me ensinaron, non? Para min, que nacín entre zocos e crieime entre zocos, pois ensinaronme ese oficio con moito amor. Entonces, o que eu intentei é que non se perdese, que fose un oficio que non morrera, porque foi un calzado que protexeu a tanta xente que tan ruín non será, non? Estaba, pois, condenado a desaparecer, non? Eu sentía tamén que sendo unha rapaza nova e criarme nalgo que tiven a sorte de que me gustou,
pois que tiña que darlle unha voltiña e adaptalo aos tempos de agora, non? É adaptáchelo, Bueno, eso xa, a verdade é que estou moi orgullosa porque sexa un oficio que non morra e que ademais, pois agora hai máis xente que fai zocos e iso, pois para min é unha honra, non? Que a día de hoxe, pois hai moitos oficios, pois que ao mellor que van desaparecendo e así é unha pena porque sobre todo os oficios tradicionais sempre tiveron un uso para algo para usar como a olería ou Xa, pero ten que haber unha Helena que absorbeu iso ou llo transmitiron ou as dúas cousas, porque eu moitas veces vexo, Helena, que cando nos educaron neses anos que te educaron a ti e a min, a veces nos educaban, no meu caso non foi así, polo que vexo no teu tampouco, pero sí, estuda, fórmate, para non pedirlle nada a ninguén, pero despois desa frase viña outra que para ir fora, estudiar, traballar, non quedes aquí, porque identificamos a terra con suciedade. Por qué? Porque, claro, supoño que como nosos pais e nosos avós pois pasaron esa miseria, pois non querían eso para nós. A min tamén me decían, claro, estudia. Toda a insistencia era esa. Nós somos 5 irmáns, eu son a pequena, parece que tiñan todas as expectativas postas en min, e vou e non quero estudiar. Quero seguir co oficio, non? E no seu día eso... Eso foi un medo para eles, porque non sabían se eu iba a poder o día de mañán vivir dese oficio, non? E, bueno, sempre, por sorte, traballando moito, non? Pois poidemos manter sempre o taller aberto, non? Pero a ilusión de meus pais, claro que era pois que eu estudiara, e que tivese unha carreira, e que non estaría de máis, xa cho digo tamén, non? Que debía... Pero a verdade é que o meu apego aos libros non era tan grande como o meu apego ao taller e ás ferramentas e a vida do taller, non? Entonces, pois, rematei o bachiller e xa seguín traballando con eles no taller. E, bueno, non me arrepinto para nada, nin foi unha decisión brusca de decir que fago ou que tal, xa foi moi fácil, non? Pero en que momento faz o clic? Hai un momento exacto na túa vida que digas vou con todo? Foi aos 18 anos. Aos 18 anos foi cando, claro, rematar aí o bachiller e decir ou continuo ou xa me meto de cabeza aquí. E xa me metín de cabeza e entre o taller e as feiras, pois sempre fomos tendo sorte. Nese momento tamén nós na casa tiñamos vacas e, bueno, porcos e todo, bueno, traballo de labranza e deso encargábase miña nai. E aí cadrou que tamén foi cando o do leite se empezou a poñer moi mal. E, claro, ou tiñas unha granxa grande ou te desfacías do que tiñas. E entonces, pois nese momento tamén vendemos as vacas e miña nai pois puxose tamén a traballar no taller. E cada vez íbamos indo a algunha feira máis, que era o medio de venta que tivemos ata fai pouco, só as feiras, non? Pola semana no taller e as fins de semana nas feiras. Eres feirante? Son feirantas, Eu son. tamén o fun. E coñecemos ali. E apréndese moito. Moito. Coñecémonos ali, sí. Xa fai ben tempo, sí. Fai ben tempo. Pois a min a feira enseñoume moitísimas cousas, sabes? Resolver problemas, que ao final a vida eu penso que é iso. Hai que estar resolvendo problemas. E adiantarse, se pode ser, ao problema que vai a vir. Sí, claro, e dis, ui, como hoxe, non? Que parece que vai chover. Vou botar o plástico que senón ímonos mollar. E, bueno, ir así aprendendo un pouco, xusto que diste, adiantarse un pouquiño para non mollar o lombo. Pois eu xa adianteime un pouquiño para non mollar os pés, sabes? Fixeches ben. Que che parece este tramo do Camiño Roén? Pois a verdade é que me gusta, Helena. A min os olores do camiño, esta vexetación... Aparte teño que dicirche que concretamente é o camiño de inverno. Este é un dos camiños de Santiago que xa era usado polos romanos, sí.
pasa polas 4 provincias galegas, concretamente tamén por esta fermosa comarca do Deza, e parece que era unha alternativa invernal ao camiño francés para evitar as nebres do Cebreiro. Ven de Ponferrada, ten uns 250 kilómetros, Estalo lendo, ti. Pensei que sabías máis historia, bueno, algo sei, pero concretamente, bueno, estaba aquí. Pillácheme. Es un pouco trampeiro, Tes postura de feirante, daste conta? Sí, son feiranta. Esa, Criei malí. que gran postura esa. E ti és unha muller diferente. En moitos aspectos, hablo ben. Pero a túa diferenza xa empezou cando, no seu día, muller, naquela época, decide quedar e emprender no rural. Sí, daquelas acordo que algunha veciña foi me preguntar ali á casa, pero non vas a estudiar, que vai ser da túa vida, que vas quedar aquí, como tampouco sabían moito o traballo que facíamos, que o taller, estábamos pola semana no taller e a fin de semana pois ir vender por aí por todo Galiza, polas feiras e así, pero os veciños pues, non sabían moi ben, decían os zocos xa non se venden, estes andan na droga. No, dicían. Sí, sí, houve uns anos que decían eso, claro, non se imaginaban que puidéramos vivir de vender zocos. Non? Tanto entrar, tanto salir da aldea, Claro. alijo vai, alijo ven. Claro, marchar cedo, volver tarde, claro, isto é imposible. Horas sospeitosas. Sí, claro, marchar moi cedo para a feira e volver de noite, pois asociaban a eso. Pero bueno, é un pouco... Nos tamén hai que dicir que os anos 80, 90, ata 2010, o taller mantívose aberto grazas á marroquinería tamén, porque dos zocos solos non podíamos vivir, porque non se vendían tantos, ibas vendendo algo, pero moi pouco. Entón, o 80% do traballo e das ventas que facíamos pois era da marroquinería, de facer carteiras, cintos, monedeiros, pulseiras, todo iso. Sempre sin deixar de facer zocos, pero... E despois, a partir do ano 2010, pois xa empezou a cambiar a cousa outra vez, e agora... Que pasou aí? Pois aí, despois de experimentar moito, non, co zoco tradicional, desde o ano 95, máis ou menos. Estuveche do 95 ao 2010 probando e probando sí, e probando. Facendo cambios no zoco tradicional eses 15 anos ata pois dar coa fórmula, non, axeitada, non, que encaixase todo ben, que lle gustase á xente e ao mesmo tempo que fosen cómodos e que non fosen solo decorativos, sabes? E aí pois unha parte importante do cambio foi a madeira, que o terreo que pisamos agora pois é un terreo máis duro, non é como antes pisar erva, lama, todo máis mullido, e agora pisamos un terreo máis duro, entón había que cambiar a forma, a inclinación da madeira para que non tirase tanto do talón ao camiñar, e que o máis importante de calquera calzado é que sexa cómoda, non só que bonito tamén ten que ser, porque ten que entrar polos ollos, non? Pero o máis importante é que sexa o máis cómodo posible. Entón aí ese é un pouco pois a miña o meu traballo de investigación e de cambios que hai que facer, como agora que tamén facemos zocos flexibles que levan unha goma polo medio cortada para que flexionen un pouco. Aí está. Aquí testi, por exemplo, pois para, bueno, cantas máis ocios mellor, e tamén unha parte moi importante de calquera traballo, pero cando estás cara ao público, penso que aínda máis é escoitar os clientes, escoitar o que che van suxerindo, as súas necesidades. Tamén facemos zocos para veganos. Perdón? Para veganos, para repunantiños, sabes? Como non se escoita algún brazo. Bueno, ele sabe, non? Sabe. Eu dixo yo con cariño. Xo sei.
Pero sí, cada vez pois hai máis xente vegana, e entón pois tamén temos zocos que en lugar de ser con coiro, pois fanse con materiais sintéticos, a veces de fibras ecolóxicas, o sea, fibras naturais, e outras veces pois sintéticos, de todo, para a xente vegana que non leva nada que teña ningún procedente animal. Elena, como che gustaría ser recordada? Como unha zoqueira. Nada máis. Nada máis. Para min todo o traballo que fago, pues, non me recoñezo nel, o sea, eu non me vexo como artífice de nada, senón que transmisora, non? Do que eu aprendín, do que quero mellorar, ou do que quero facer de novo, non? Entón, para min, o éxito grande pois son os zocos, non? E dame moito gusto velos por aí, se vou pola rúa e así, e vexo alguén que leva zocos. É a mellor publicidade. Sí, é a mellor publicidade, sempre. O boca a boca e que a xente os use, non? Entón, para min son como a fillos, non? Bueno, ahora se queres tiramos, seguimos ali hasta Bandeira, hasta o campo da feira. E ensinoche ali donde xogaba de nena e máis donde aprendín moitas cousas. Eu cómodo estaba cheiqui, pero... Sí, pois veña, hai que facer camiño. Pois fagamos camiño. Estábamos aquí, pero creo que ahora teníamos que ir hacia aquí. Oiches, se paso o mapa do dereito igual ata pasarco, porque así non... Ten razón. Pero non che fai falta, que agora estamos na Bandeira. Ah, é verdad, na bandeira aquí, sí. Claro, aquí xa falta pouco, non teñas medo. Aquí na Bandeira, pois, xa viña meu avó á feira, que el antes non tiña coche, entonces iba no coche de línea desde Merta, viña aquí á feira, que son 8 kilómetros, e tamén iba á feira a Vila de Cruces, que son outros 8 kilómetros, entonces era o seu medio de transporte era o coche de línea. E esta era unha feira moi importante. Bueno, as feiras antes non eran como agora, claro, eran unha festa, un pouco máis. E a xente, pois, era un sitio onde, claro, mercaban todas as cousas que precisaban, as novedades todas que había, e ao mesmo tempo pois tamén era un pouco a diversión, non? Que comparación farías entre a feira e a vida? Pois hai moitas similitudes. Para min a feira é a vida. Foi casi a miña escola, aprendín casi todo o que sei na feira, moitas similitudes. E díxome un paxariño que tú ías con sorriso, non? Sí, para min sempre foi unha alegría chegar, aínda que había que madrugar moito, moitas veces pasar moito frío tamén, choiva, bueno, con o tempo que estivera, pero sempre saludar aos amigos, sabes, falar un pouco ao chegar, traballar, despois conversas outro pouco, sempre hai alegría. Aquí, por exemplo, nesta feira sempre viña Ángeles a das cintas, poñía, xa te amenizaba desde as 8:30 da mañá, xa estabas con Ana Quiro ou Rocío Dúrcal ou así, entonces eso, pois a verdade é que che levanta o ánimo, non? E tamén aquí na Bandeira pois estaba a zapatería de Ayude, de Lourdes e de Pepiño, que son como da familia, e os de Novo, que son na casa onde nos poñíamos, bueno, ao final é unha familia grande, non? A que formas. E sempre, a min transmiteume moita alegría a feira. Veña, Rubén, veña. Pero, Elena, eu levo kilómetros sin ver ninguna sinal do camiño. Bueno, porque fixemos aquí un desvío pequeniño, para que vexas a miña aldea, e levote ver o taller tamén, que está aquí. Ah, esta é a pertiño túa xa. aldea. Sí, esta é Merza. Merza.
Wow. Non está mismo no camiño, pero está ao ladiño. Bueno. Entonces, pois, bueno. Pero é o teu paraíso, é o teu camiño, non? Home, claro. Joder. Este sei no cos ollos cerrados. E como foi ese camiño xa dende a infancia? Bueno, foi moi bonito, a verdade, que eso tive unha sorte de ter unha boa infancia e despois, bueno, xa na adolescencia, pois, en canto empecé a facer cambios no zoco tradicional, aí sí que houve moitas críticas. Como todo proxecto, non? Sí, Cando un sí. empeza a ser diferente, aparecen as críticas. Sí, todo era, pero ti, esos tacos agora non se venden, para que faz eso? Xente ríase, bueno, Ríanse. Sí, era como absurdo, non? De algo que xa non se vendía, non se usaba e eu pois empecé a cambiar e a pintar de cores e así, entonces pois bueno, aceptación cero, pero bueno, había que non me podía rendir, non? Non. Hai que Aínda que ás veces, a ver, rendirse non, pero en algún momento dese traxecto todo tiraches a toalla en algún momento. non. Sí que disgustos levas, non? Moitos disgustos días menos animados que outros, pero rendirme nunca, porque o importante é creer no que faz e iso supoño que é o que che dá ánimos para seguir adiante, non? Ti aos zocos decheslle diversidade a través das cores, atreveríame a dicir tamén das formas, porque a parte do zoco tradicional tedes, bueno, unha gama de zocos de moitas formas. Eu, a ti, como che dicía antes, considero-te unha muller diferente, pero é curioso, non? Porque no 2015 deches un paso máis e xa na túa vida, digamos, a profesional, si xa era moi coñecida, pero despois aí na personal deches un paso máis, non? Sí, sair do armario foi algo tamén liberador, non? Para min, ainda que a veces que hai, moitas veces hai segredos que son segredos a voces, non? Pero pareceche tamén un pouco polos prexuizos da xente, non? Que non o faz. E bueno, sí, foi algo liberador e penso que o máis importante, non? Que hai que facer é normalizar situacións, sobre todo cando son situacións de amor, non? E o amor non se pode criminalizar, non? Pois hai amor de moitas maneiras e iso, pois, temos que criminalizar outras cousas Que estamos normalizando. como o maltrato, como, bueno, mil cousas máis, non? A xenofobia. Sí, e a día de hoxe, pois, a xente, si sabe que hai unha parella que sufre, pois, unha persoa delas maltrato, pois, bueno, son cousas deles, bueno, xa tal, e esas persoas non se síguenlles falando como a outras persoas calquera. Sin embargo, si eres gay ou lesbiana, parece que xa teñen máis que decir, non? Pero bueno, por eso é importante, pois, dentro, pois, da miña situación, estando no rural, en unha aldea, pois é normalizar, non? E non pasa nada, a verdade é que non pasa nada, pero dende o primeiro momento sí. Sair do armario no entorno rural. Sí, asusta un pouco, pero asusta máis do que, sabes, cando moitas veces o medo é o que traballa, é o que nos fai, sabes, na cabeza crear bolas enormes de neve que despois ao final non é nada, eso derretes e xa está, non? Pero sí, o que nos impón a sociedade é iso, pois é o que xera o medo, e ás veces pois é o que nos fai, pois, frenarnos un pouco, non? O mellor, pois, mira, con casos, pois, como o meu ou de outra xente que é un pouquiño coñecida, pois, poder axudar a outra xente nova que ven atrás e que poida, pois, levalo moito mellor, non? E tiveches medo en algún momento? Sí, na miña adolescencia sí que tiña medo de que se soupera, non? Medo de que negación tamén. A ti mesma? Sí, claro, porque non é fácil, sabes, non? Cando te ves diferente, non? E iso, pois, bueno, son cousas que tamén hai que ir traballando, non? Personalmente, cada un, non? É o mesmo, é normalizar, non? E ver que non estás facendo nada mal. Imagina, Elena, que
moitos nenos e nenas nos están vendo este capítulo, que mensaxe lle mandarías a ese neno ou nena que se sinte diferente e que na súa adolescencia sentiu o que tú sentiches no seu día? Pois o máis importante é que non teñan medo de amar a quen sexa, non? Que amar é bo, é positivo e é bonito, non? Si que o que non se debe facer é pois facerlle mal a ninguén, non? Tanto sexa con maltrato. Eu sempre, a min, bueno, educaronme unha frase que me parece moi bonita, que nunca lle fagas aos demais o que non queres que che fagan a ti. Partindo desa frase, pois sabes sempre ao longo da túa vida se o que estás facendo está ben ou está mal, non? Porque o que non queiras para ti non llo deses aos demais, non? E chegas a costa abaixo do 2019, que pasou? Sí, pois mira, a verdade é que o 2019 foi un ano moi difícil para min. Foi un ano moi duro, dunha costa arriba moi grande, pero rematou pois aí xa con esa alegría, non, do Premio Nacional de Artesanía. Meu Deus. E bueno, a verdade é que sempre un premio así sempre é ben recibido. Ti non escapaches da terra, pero outras xeracións escaparon. Como é emprender no rural? Bueno, eu a verdade é que nunca me imaginei o noso traballo en outro sitio que non fose aquí. Teñen medito, como non te vas pois para un sitio máis céntrico, mellor, ou tanto para Silleda ou para Lalín, e así, pero nunca me plantexei eso, porque sempre estiven moi a gusto tamén aquí. Non botei nada en falta. Solo agora o único que botamos un pouquiño en falta pois é a conexión wifi, que é un pouco ruín, pero xa creo que pronto nos vai chegar a fibra. Aproveita este capítulo para dicir todo o que falta aquí e que xeras que estivera. Unha das cousas principales a día de hoxe é ter unha boa conexión, porque eso hoxe en día traballamos case todo con iso, a nosa página web, os pedidos, as redes sociales e todo. E claro, pois en Merza non temos aínda unha conexión moi fiable de internet. Penso que, bueno, pasan moitas aldeas igual que aquí, e iso abriríanos moitos máis, facilitaríanos máis os camiños, pero despois todos son ventaxas. Come algo. Pois veñoche cansado, Mira que están aquí merendando. Boas tardes. Hola. Boas tardes. Traemos aquí este peregrino. Chegamos agora, Chegamos en boa hora, pero a vosa filla destrozoume no camiño. Veño cansado. Mira, miña Nadie nai. le de comer a este rapaz. ¿No? Pois algo comerá agora. Ela- Ela é miña nai, Miluca. Un placer, Miluca. Igualmente. Meu pai Alfonso. Un placer, Alfonso. E miña tía Igualmente. Olimpia. Saúde. Gracias. Veixote con fame. Sí, é merenda. Moi ben, moi ben. Xa que vai frío, estamos aquí na cociña e comemos un pouco. E alimentándonos. Claro. Moi E ti ben. come algo tamén? Sí, pois veña, voulle entrar. Claro. Moi Vai ben. aí. Come ben. É máis bebe. Sí.
A mí non me gusta traballar. Nunca me gustou. E mañá vaime dar caña e ferro. E agora quero dormir. E o corpo non as quere. Pois polo licor café non creo que sexa, porque tampouco bebín tanto. Aquí este é o noso obradoiro. Ah, É onde montamos os zocos todos. Vouche explicar un pouquiño para que teñas unha idea. Madeira. A ver, sí. madeira. Esta é a madeira que che dicía que é flexible, que ten esta goma aquí no medio. Ah, E fai que, claro, que sexa un pouquiño máis blando que outro, pero a ver, espabila, que che pasa? é que onte puxenme como un coiro. Teño a toalla mañá. Cargáchese algo á noite, non? Antes de ir para a cama. Carguei a ala. A culpa foi de tua nai. Bueno, é que miña nai se a deixas. No, como a todas. Encheche o vaso seguido. Sabes. E o papo tamén. Non pejei ollo. Bueno, pois atende un pouquiño solo, solo para que vexas aquí un pouco como que teñas unha idea polo menos, Cando temos a madeira feita, hai que poñer estas formas. Agora son de plástico, antes eran de madeira, Ah, para que faga a forma do pé. E así xa temos o coiro aquí cortado, neste caso, así con esta pel que parece unha xirafa. Non é de xirafa, é de vaca, pero parece de xirafa. E poñemos o coiro encima. wow. Agora hai no que ir clavando detrás primeiro e despois, con cuidado, con esta ferramenta que se chama can. Bueno, nós aquí chamámoslle can nesta zona. Outras zonas chamanlle lagarto tamén, ves que ten así un pouco Sí, cara sí. así de lagarto. E nós chamámoslle can porque morde e despois tira. E isto vas tensando o coiro, ben tensadiño todo, hasta que queda a forma esta ben marcada. Pois unha vez que está aí xa montado, sacamos a forma de dentro e xa quedou así tipo a meter o pé. E aquí pon o número 38 dentro. Sí. E aquí, entón este é o número 38. 38, claro. E a madeira xa ten o número Tamén, 38. xa é do 38, se fose un 39, pois tería un 39 cada número, a súa forma e a súa madeira. E o coiro, pois sí que aproveitanse para cada dous pares ou así, porque vais estirando un pouco e dá para dous. Pero isto é o máis importante, non? De facer o zoco que quede ben montadiño, ben centrado e ben alineado. Pero vouche facer unha pregunta. Que as túas redes sociais teñen algo, vamos, distinto, hai luz, hai... Eu estou vendo, eu entro nas redes de Ferro e sinto cousas. Bueno, intentamos transmitir o que somos, non, por medio das redes, e tamén que a xente se divirta un pouquiño, que, claro, estamos ás veces metidos con tantas noticias malas e con tantas cousas negativas que eu que intento é, bueno, pois sacarlle un sorriso á xente co que nós facemos e tamén moitas veces destripar os zocos, porque fagolle de todo, cortos, serros, para sacalos un pouquiño de contexto e que fagan unha alegría así para o día. E cada semana pois fago unha montaxe nova, ás veces levan así unha pequena frase con un pouquiño de retranca, e grazas a iso empezamos a ter pois moitos seguidores, a nosa marca recoñécese pois grazas ás redes sociais. Eres retranqueira? Bastante. Xa Non, toi- feiranta é retranqueira. Xa cho vexo. Claro. Elena, ti que eres unha muller diferente, cun equipo pois comprometido, que eles son vos pero ti tamén motivas, porque eu vexo como ti tratas a xente, e na túa mirada vexo capacidade de esforzo, tres cousas que creo que debe ter un emprendedor ou unha emprendedora: constancia, método e formación.
Creo que son 3 elementos básicos para conseguir calquera cousa na vida. E ti estalo conseguindo co teu equipo, pero se agora un emprendedor ou emprendedora estivera vendo este capítulo, que mensaxe lle darías que quere emprender nese noso rural? Pois creo que o primeiro que ten que facer é creer no seu proxecto, no proxecto que queira levar adiante. Sabes? Que a finalidade non sexa o éxito ou vender ou non, eso ten que ser o fin, porque é como nós aquí, claro que vivimos desto e temos que vender para comer e para vivir todos, pero o noso fin nunca foi o éxito, nin vender máis, nin nada, senón creer no que facemos e intentar transmitirlo á xente. E ás veces creo que o mellor a xente nova pois peca de querer empezar a casa polo tellado, non? De querer primeiro ter o éxito antes de o traballo e a constancia e todo o esforzo que hai detrás para conseguir algo, non? Entonces, si crees no que tes, pois vas a loitar por iso e vas a intentar chegar pois a donde queiras. E dai chegan as tendas, as ventas, os premios... Bueno, todo pouquiño a pouco, pero, sabes, con constancia, como dis ti, e sen parar, sin ningunha pretensión tampouco, porque iso foise recollendo casi sin querer, non? Pero sen deixar de traballar nunca. E transmitir o que eres, nunca intentar ensinar cousas que un non é. Que ben falas. Bueno. E practícalo. Pois agora, se queres, imos ali, que antes de marchar, que temos que seguir co camiño, vouche enseñar a tenda daqui e despois seguimos. Si, eu a tenda ver, vexo, agora o camiño non me tira a idea. Pois, ainda és moi novo, así que... Eu volví a ponda teus pais para a cociña, pois tomaba sí. outra... No. Ti ves e seguimos que hai que seguir para diante. Non. Se non beberas tanto antes. Bueno, a verdade é que a palabra coiro cando salga daqui non sei se identificarei por favor. E unha vez que están feitos xa os tocos, pois xa pasamos aquí á tenda. Aquí hai que vender. E xa ves, o máis difícil de facer os tocos é vendelos, non é facelos. Non diría eu tanto. Bueno, eu penso que sí, Ainda que, bueno, ti non tes problema niso, non? Eu vendendo son un profesional, dáseme ben. A cada un dáselle ben unha cousa, pero eu vender... Hola. A ver. Virá vostede por uns zocos. Sí. Moi ben. E que número leva? Un 36. Un 36. Pois moi ben. Pois mire, como ve temos zocos con material espectacular, son os zocos únicos, ferro, que lle vou a dicir eu deste produto. Isto é máxima calidade. E leva o 36, que claro, vou dicir unha cousa sen faltar, non me extraña que veña vostede por uns zocos, porque con ese calzado cochambroso que leva, vaya por Deus. Ben, entonces, mire, temos estes negros que estes podrían lle valer para unha noite de gala, e despois tiña outros por aquí, máis sport, marchou. Home, como non iba a marchar? Pero como lle dis que ten os zapatos cochambrosos? Eso non se pode facer, home. A ti... Ti biches esas, como te chaman, bambas, tenis, biches iso? A ver que lle vas decir? Pero xa te tiña en cada zapato un cordón distinto, modernidades. Pois de eso estamos falando todo o día, que hai que ser atrevido e levar, facer o que cada un queira. E ese peliño así verde diferente, xa me dirás tú a mí, meu Deus. Clientes repugnantes, o cliente non sempre ten a razón, digo eu.